Voz estresadas. Neste vídeo imos situarnos na Península Ibérica fai case 1000 anos. Esperade. Ui, así sí. É que esta foi a época onde naceu a protagonista da nosa historia de hoxe, Dona Urraca, que naceu concretamente en Burgos no 1081. Que non choveu ni nada, eh? De feito, a Península Ibérica estaba dividida dunha maneira totalmente diferente, como podedes ver nun mapa que teredes neste lado. En concreto, Dona Urraca era filla de Afonso VI, o rei de León, e de Constanza de Borgoña, a súa terceira muller. E dende que naceu, foi educada para ser a futura reina do reino, porque o seu pai non conseguía ter ningún fillo home. Pero ao final, no ano 1093, nace Sancho, o seu irmán, froito doutro matrimonio, xa que a súa nai Constanza falecera. Nese mesmo ano, e con tan só 12 anos, é casada con Raimundo de Borgoña, conde de Galicia, e vense para a nosa terra a gobernar como condesa consorte. Cando seu marido Raimundo falece, no ano 1107, ser muller para ela non foi un obstáculo para seguir ostentando o poder, porque así nos documentos desta maneira: Totius Galaeci Emperatris, ou o que ven sendo Emperatriz de toda Galicia. Pero a cousa non quedou aí. Urraca, que era condesa de Galicia, tamén vai ser a futura reiña do Reino de León, porque o seu irmán Sancho falece. Así que, en 1109, cando falece o seu pai, Urraca coronoa... Pois eso, que se coroa reiña do Reino de León, sendo así a primeira reiña da historia do que despois será España e de toda Europa. É dicir, o poder era dela, non do home que a acompañaba. Rapidiño, lle amañaron un novo matrimonio co rei do Reino de Aragón, que lle chamaban Afonso I Batallador, porque unha muller só no goberno non lle esmolaba moito. Tanto sálvame, era o seu curmán, cousa que ao papa non lle gustaba nada. O resumo deste matrimonio é que foi un fiasco total e absoluto, empezando porque Afonso maltrataba a Urraca. Despois tamén se decía que Afonso era homosexual, e sobre todo porque a nobreza estaba bastante farta, porque entre as idas e vidas do matrimonio había guerras entre o Reino de Aragón e o Reino de León, e viceversa. Por fin, despois de 5 largos anos, Urraca conseguiu desfacerse deste matrimonio. Iso sí, a versión oficial é que don Afonso repudiou a Urraca no ano 1114. Total, que doña Urraca foi raíña do Reino de León durante 17 anos, ata que faleceu no 1126. Non imos dicir que foi fácil gobernar en solitario, pois daquela que unha muller gobernase sola, como vos dixemos antes, era impensable. Cousa que fixou doña Urraca, que ademais viviu en pecado con Pedro González de Lara, co que tivo dous fillos. Ademais, o que pensaba a igrexa dela quedou ben escrito no Cronicón Composterano. Leo textualmente: gobernou tiránica e mullerilmente durante 17 anos e concluiu, de parto adulterino, a súa infeliz vida no castelo de Saldaña. O certo é que fora estereotipos de xénero, soubo manter o poder a pesar de vivir na Idade Media e ser muller. Por iso utilizaba moita frase "o rei son eu". Algún día quixerades visitar a tumba desta raíña, podedes visitar a Basílica de San Isidro en León. E ata aquí o vídeo de hoxe. Esperamos que aprendésedes moito desta primeira raíña de toda Europa e que vos gustase o vídeo.